Hai unha idade na que os máis pequenos comezan a cuestionarse todo o que acontece ao seu arredor e ás veces é complicado solucionar todas as súas dúbidas. Neste contexto naceu Contos para entender o noso planeta, unha colección de 3 libros cos que se pretende resolver todos os porqués dos rapaces sobre o funcionamento da natureza. Os contos están baseados nas historias que lle contaba a miña nena, non? Que ten 3 anos, neste tempo de cuarentena, houve tormentas, arco da vella, bueno, tivemos un montón de cousas ao redor dese confinamento e, bueno, pois intentan dar resposta de unha maneira sinxela a través de bonitos debuxos, non? Son os que fai Paula, que é unha artista, e, bueno, achegar un pouco de ciencia aos máis cativos. Contos para entender o noso planeta xorde da necesidade que tiña María como nai de afastarse dos libros infantís máis convencionais. E coa axuda desta ilustradora pontevedresa, ambas as dúas conseguiron achegar aos máis pequenos o mundo da natureza dun xeito moi sinxelo. A maioría dos libros infantís se centran nos sentimentos, un pouco no amor, ou incluso sensacións así de medo e tal, pois María estaba un pouco cansa deses temas e quería pois facer algo moito máis informativo, educacional, etcétera, etcétera. Cos 3 libros xa rematados, María e Paula buscan agora a axuda de toda a cidadanía a través de Berkami, unha plataforma na que todo o mundo pode aportar o seu gran de area para que este proxecto sexa canto antes unha realidade. Está indo moi ben, a verdade, porque imos polo 80%, máis ou menos, somos máis de 100 mecenas xa, nada, queda moi poquiño, a campaña mediante Berkami, unha plataforma así de crowdfunding, estamos a un chisco de acadar a meta. En canto este proxecto consiga todo o financiamento necesario, María e Paula pretenden editar alrededor de 1000 exemplares de cada un dos contos. E aínda que xa teñen peticións para que o fagan en catalán e éuscaro, polo de agora os libros estarán dispoñibles en castelán e en galego. Iso si, este é só o comezo dunha colección de libros que dará moito que falar. A verdade é que algo temos falado de ampliar a colección, a como explicar a fotosíntese ou as mareas, a verdade xa falamos algo e nos gustaría, la verdade.